campos de traballo que oferta a Consellería de Traballo e Benestar a través da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado teñen como obxectivo facilitarlle a mocidade galega a participación en actividades relacionadas co voluntariado e o tempo libre. Tratanse de actividades encamiñadas a favorecer e fomentar a convivencia, a participación, a tolerancia e a solidaridade entre a mocidade e o seu contorno, a través da colaboración desinteresada e voluntaria en traballos diversos. Aquí o que se fai fundamentalmente é unha colaboración co persoal do Parque Nacional en tarefas de limpieza de praias e información aos visitantes, en contraprestación aos voluntarios que veñen de todas as partes do mundo, o sea que este é un campo de traballo internacional. Pois lles ofrecemos unha actividade de ocio alternativo, como un pequeno viaxe en barco, nun barco pesqueiro que nos ven a dar a volta á illa, como unha actividade de iniciación ao buceo, un bautismo de buceo, para que conezan o máis importante do Parque Nacional, que a súa riqueza maior está nos fondos mariños. Bueno, un pouco é o que nos dedicamos aquí. Sí, normalmente a xente que ven aquí pois ven con unha finalidade fundamentalmente educativa e de involucrarse co medio no que viven, que neste caso é o Parque Nacional, e veñen pois de todas as partes do mundo, como xa dixen antes, para facer, pois bueno, botar unha man, poñer o seu gran de area para mellorar o Parque Nacional e para mellorar como persoas tamén, eles mesmos. Dan o seu tempo libre por unha causa que nos mellora a todos, que é pois eso, traballar en beneficio da comunidade, e ademais, a parte do seu traballo, teñen a posibilidade de pasar 12 días nun marco incomparable como son as Illas Cíes, que de outra maneira sería bastante complicado, e ademais teñen as actividades de ocio que nos lles propoñemos, que decir que non solamente veñen a traballar, senón que tamén pois eso, teñen esas actividades de pola tarde, sobre todo, de pola noite, que o equipo de monitores prepara para eles para que disfruten tamén das súas vacacións, vamos. Bueno, pois un día común nas Illas Cíes pois erguerse cedo, bastante cedo para algúns, que é ás 8 da mañá. Comeza co almorzo, que almorzamos todos xuntos, e unha vez que está todo o mundo preparado, saímos para traballar, normalmente sobre as 9 da mañá, 9 algo, divididos en grupos. Uns grupos se asignan a limpeza de praias, limpan a praia de Figueiras, a praia de Rodas, outros a limpieza de camiños, a zona toda de tránsito dos visitantes, e outros pois quedan na zona de acceso para darlles información, tanto no peirao como na caseta de información, na zona onde comen a xente, para informarles que non deixen nada tirado, e que non lle den de comer aos animais, ter un pouco de presencia en todas as zonas do que son a Illa Norte e a Illa do Medio. Os voluntarios poden escoller entre diferentes tipos de traballo, actividades culturais e etnográficas, ambientais, de construción e restauración, animación sociocultural ou arqueolóxicos.